Fortísimo aplauso. Que cousa máis bonita. Un aplauso máis forte, arriba. Moi ben, amor. María, que sensacións tes ahora despois de facer por fin este ramo de flores tan bonito? Hoxe levamos unha noite que estou realmente emocionada. Rapazas, que tal o pasachedes? Ben? Ben. Sí. Sabes o que Que mola. dixo Lila ao rematar de cantar? Mamá, sudan más mans. Verdad? É que aquí vai moita calor tamén, verdad, Lila? Bueno, Dalia, que tal o pasaches? A que mola? Hai que repetir po ano, verdad? Pero agora vamos facer unha cousa importante. Iago Pico, que valoración terías neste momento? Que che vin un pouquiño emocionado, non había unha... No, bueno, é o que digo sempre, a música transcende des fronteiras e a masia que ten María innata e evidentemente esas dúas artistas pequenas que van a dar moito que falar no futuro é unha gozada. A peito aberto sempre. Eu quero darlle as gracias a Iago pola axuda que nos dou ás tres para cantar tamén o tema. Gracias, Iago, por prestar tamén o teu corazón neste tema. E como compañeiro xa sabes que aquí estou para o que queiras sempre. E é un regalo. Ao final, eu creo que todas as mamás temos o mellor de regalos. Eu quero darlle as gracias a Dalia e a Lila por facerme ser cada día mellor persoa. Nada máis. Seguro que sí. Dalia, Lila, parece vos ben si vindes comigo coa calor que temos aquí hoxe, verdad? A ver, collemos aquí o micro de mamá e vamos aquí a dar unha volta por aquí atrás. Decide, chao. Hasta pronto. Vente. Ai. Bueno, a Liga das Familias é isto. Bueno, non só a Liga das Familias, senón todas as edicións que temos na Liga sempre decimos, e di o noso gran Paco Lodeiro, que a Liga métese na pel. É iso, a Liga métese na pel. Se a xente que pasa por a Liga quere volver, é por algo. Eu creo que é porque chegamos ao corazón, é porque facemos as cousas de verdade, e creo que iso é o único que importa sempre na vida. Así que imos seguir recordando esas páxinas do noso álbum familiar. Mirade quen ven por aí.